Daquelas había máis xente nunha casa que hai hoxe en todo lugar. A maioría das casas que están cerradas durante a época do Entroido volve a xente, elas. Había máis xente ali no Carnaval que nas festas do Carme. Por aí que nas festas non se fai unha romería como había daquela no Carnaval. Porque daquela despois era cando mandaban os curas. Xa estaba medio prohibido. Había que lle pedir ao cura para que o deixara ter. Ao cabo de 10 días viñeron as multas. A mí botaron 1.500 pesetas e aos outros 200. Porque senón 3 meses de cárcel, A miña suerte foi que miña mãe era das direitas, que senón a min daquelas chimpan. Desde que empezamos nós prácticamente non había nadie e estaba morto, prácticamente estaban desaparecendo as outras parroquias. Depois había un campo aí abaixo que chamábamos o Moredo, que era onde se xuntaba a xente toda. Pois aí uns bailaban cos outros, e así pasábamos o tempo.